O Camiño de Santiago para Nigrán é cultura, cultura a parte de todos os países do mundo, co cual para nós ahora mismo un dos principales obxectivos manter este camiño e polo en valor. É un turismo diferente porque é todo o ano, co cual dá moita vida ás rúas e a xente está encantada de que pase, incluso temos exemplos claros de veciños que lle avisan si queres froita aquí gratis, se queres agua aquí gratis, e poñen, foi famoso en Priegue, un veciño que collía as ameixas do ameixeiro e as puña nunha caixa para que os peregrinos, cando quixeran, acolleran. Bueno, saliu aí nas redes e todo o rollo porque foi famoso. A xente está encantada, a economía está encantada, os hosteleros están encantados e nós tamén estamos encantados. Estamos falando de un sitio que na natureza tuvemos a suerte de que nos brindou algo moi espectacular. Temos a parte máis interior con restos históricos, con camiños, con carreiros empedrados, con lugares cubertos de mimosas nos que pasas e quedas asombrado, pero logo temos tamén esta variante que vai pola costa, a paisaxe, o golpe de enerxía que recibe o peregrino, creo que é o que mellor lle dá Nigrán, e logo quedarse en Nigrán, por suposto. Aquí temos un albergue, o albergue de Pazo de Pías, aparte temos hostales, hoteles que están redireccionando a súa oferta tamén de cara aos peregrinos. Eu sempre penso que se eu fora peregrino e viñera desde Portugal, pola Guardia, polo Rosal, por Olla, por Baiona, por Nigrán, todo pola costa, pois me enamoraría e, sobre todo, transmitiría a quen me preguntara que estamos non no mellor camiño, porque todos os camiños son maravillosos de Santiago, pero nun camiño espectacular.